Pensión incompleta é o título dunha serie que veremos nesta casa no primeiro semestre de 2026, pero que xa está dando moito que falar. É unha coproducción coas cadeas públicas de Euskadi e Cataluña e é noticia porque usa por primeira vez as 4 linguas oficiais do Estado. Pensión incompleta vai ser unha comedia de 6 capítulos sobre un non tan inxenuo grupo de xubilados que son sospeitosos do roubo de 2 obras de arte. Que hai un ladrón entre eles, un ladrón que ademais deixa unha paxariña nos sitios onde rouba, e iso facía un ladrón 30 anos atrás. Meten no medio desa excursión a un erchaina e un mozo de escuadra que fai de pai e filla, non? Mi personaje se llama Cándido Mendizábal, con K. Es un agente de la Ertzaina a punto de jubilarse, al que le surge la oportunidad de atrapar al famoso Mirlo Blanco, ladrón que se le escapó hace 20 años. O vencello dos actores co territorio acaba por constituir un modelo de convivencia lingüística. A ver, a iniciativa xurdiu un pouco entre o grupo dos compañeros de Forta que temos linguas oficiais e empezamos a pensar que sería moi interesante facer un proxecto común. Esta serie é moi necesaria no momento que estamos vivindo. É unha serie multicultural. Aquí os protagonistas son xente de máis de 60 anos e que teñen un papel activo, non? Entón hai moitas capas de mensaxes interesantes dende a lingua ata, como decía, a representación que facemos de xente que ten máis de 60 anos. É a primeira que facemos en coproducción para as 3 televisións autonómicas e aparte nos 4 idiomas oficiais que temos no país, non? E tamén con Santiago, Santo Andrés de Teixido ou a Ribeira Sacra como pano de fondo.